Moi boas, estamos nunha nova carreira. Desta vez desplaceime ata Boiro para participar na carreira Mar de Boiro, percorrido de 10 km que tamén fixen bastantes veces, pegado polo mar, bastante entretido, tamén duro. Tamén é a última proba do circuito Barbanza-Arousa, que non teño nin idea de como imos, que non puxeron clasificación aínda, e xa é a última proba. E o obxectivo será quedar ben para esa clasificación, a ver se finalmente conseguimos chegar ao podio, aínda que non creo. Intentarei mellorar o mellor tempo que teño, que ahora mesmo non me acordo, aparecerá por aí. Así que tocará apretar, a ver se respecto ao tempo, que salindo da casa estaba tronando e agora polo menos parou de chover e todo. Vamos alá. Xa kilómetro 5 a 3:43 de media. Hasta ahora foi a parte fácil, por aí subir un pouco. Acaba de rematar tamén ese primer electrón. Pois ata aquí o que foi a carreira Mar de Boiro, con vitoria para Martín Lestido en 33 minutos e 16 segundos,
e Carlos Santos en 39 minutos e 3 segundos. En canto ao meu resultado, acabei de 32 e 13 da categoría, con un tempo de 36 minutos e 15 segundos, a un ritmo de 3.39 o quilómetro. O obxectivo non se conseguiu, xa que fixen 17 segundos máis que o mellor tempo que tiña. E en canto á clasificación do circuito, pois quedaron tamén varios rivais por diante. Ao final decidiron poñer a clasificación do circuito, despois das 4 carreiras, no que finalmente conseguín ser 14 da xeral e 5º da categoría. Pero se non cambia o regulamento do circuito, pois en principio serei 3º da categoría ao ser os premios non acumulativos. As sensacións foron raras e nun principio quería ir a mellorar o tempo que tiña, pero saín controlando moito o ritmo e ata o quilómetro 5 non fixen o cambio e fun indo en progresión. Non tiña pensado correr así, pero foi o que saiu. De feito, no control do quilómetro 5 marquei un tempo de 18 minutos e 28 segundos e ia no posto 45, polo que nos últimos 5 km recuperei 13 postos e fixen un tempo de 17 minutos e 47 segundos. O percorrido era dos últimos anos, con saída no centro de Boiro e os 3 primeiros kilómetros moi rápidos. Logo comeza un sube e baixa constante ata o último quilómetro e medio, onde hai unha forte baixada para comezar coa subida máis dura da proba, cambio de sentido e xa terreo favorable ata meta. A distancia polo reloxo foi de 9,9 km. O prezo por participar era de 6 euros para esta proba, pero eu, como estaba no circuito, tiña un custo de 20 euros para as 4 probas que forman o circuito. Os puntos positivos, pois boa información da carreira, boa zona para aparcar preto das duchas, recollida de dorsais separada por número de dorsal, facendo máis áxil o proceso, avitullamento intermedio con auga, avitullamento final completo e chocolate quente, que co día que estaba prestaba moito, duchas a 500 metros da meta e agasallo desta camiseta. Os puntos a mellorar, pois que os premios eran acumulativos. Algo que me estiven dando de conta é que creo que en todos os regulamentos das probas do circuito Barbanza-Arousa os premios son acumulativos, en cambio no regulamento do propio circuito os premios non son acumulativos. Bastante raro. Recorda que podes seguirme nas redes, na descripción tedes toda a info, e xa sabes, suscríbete, comenta que che pareceu a proba e vémonos nas carreiras.